Moi boas a todos e benvidos ao sexto episodio de Conversas. Como sei que a introducción xa sabedes e seguramente xa veñades da primeira parte, non vos interrompo máis e deixo-vos ca segunda parte. Así que, sin máis preámbulos, que comece o sexto episodio de Conversas. De que queremos todo xa. En plan, queremos empezar queremos montar a startup e o primeiro ano xa ter beneficios, xa ter, non digo ganar moito, pero xa ter beneficios cando a realidade é que a maioría das startups en España, polo menos que sepeu, o primeiro ano pois acaban quebrando, non acaban saindo adiante. Que ao final é moi complicado lanzar unha startup ou unha idea de emprendimiento que chega a xenerar pois ese valor constante ao largo do tempo. Entón, creo que tamén é a visión. Eu teño un amigo que empezaba nunha startup e estaba dedicando 16, 17 horas ao día e o que lle dixen é, ainda que isto parezca un sprint, é unha maratón, sabes? Aunque o parezca, porque a sensación que tes, hai un pouco de efecto túnel cando te metes a emprender, o sea, ti te cerras de repente o mundo e o teu proxecto, eso tamén pode ter un efecto moi negativo na persoa e nas súas relacións, é dicir, eu vin xente que se flipou demasiado e perdeu o norte. É así, claro, porque te podes convertir... Claro, te convertes nun monotema e eso sempre é desagradable para mí, polo menos. Te podes... Pero o feito de ter ese sitio onde te metes, non? Ese cubículo, ese túnel, te axuda a centrar, a priorizar, a ver o que hai, pero tamén tes a sensación de que, joder, hai que acelerar, hai que darlo todo, hai que dedicar o máximo posible, porque parece que todo está aí a punto para... A sensación de, estamos a punto de dobrar a loma, non? Estamos chegando arriba e cando cheguemos arriba xa se vai a ver a costa abaixo. Eso nunca pasa. En xeral, non pasa. En xeral non pasa. En pasa é que de repente unha loma e subiches e parece, bueno, tes outra. E ora outra. Cada unha con as circunstancias, Cada unha con as circunstancias. E moitas veces é mellor, claro, non é o mesmo problema cando sodes 3 e acabades de empezar e o que queredes é facturar a primeira vez, cada sodes 150 e o problema é de crecemento, de si temos que contratar a tantos que non chegamos e tal, pero sempre hai problemas de alguma maneira. E, por tanto, o que hai que pensar é que isto é unha carreira de fondo. Unha carreira de fondo, evidentemente, sendo un túnel no que te metes e que va a ser moi absorbente, porque se non é absorbente é imposible que emprendas, sobre todo se eres un promotor, imposible. Pero que tens que ter un equilibrio para, ainda que eso sea pensando en que dures o suficiente para chegar a éxito. Sí, entendo. Ti cales crees que son esas cualidades que debe ter un emprendedor? Que 3 cualidades dirías ti que son esenciales de unha persona que de verdade, para que unha persona de verdade deba emprender? Bueno, non sei se as máis importantes, pero, bueno, primeiro unha é a persistencia, o sea, o que se chama, agora pode chamarse resiliencia ou como diga, pero para mí é persistencia. Persistencia, alguén que se lle mete unha cousa na cabeza e que vai a buscar de chegar ata aí e que a primeira hostia que chegue non se vai a arredrar. A primeira, nin a segunda, nin... Claro, sin eso, o resto non hai nada. Sí. Non hai nada. Despois, eu creo que é moi relevante, digo cousas que a mellor non son tan típicas, é a comunicación. É dicir, ao final, primeiro, eu reforzo moito a xente xoven que traballa comigo, que isto que se chama networking, que ao final é coñecer a moita xente e levarte con xente que é relevante para o teu traballo é fundamental. E, de feito, eu creo que é máis fundamental moitas veces na tua carreira profesional que ningún outro factor. Bueno, pois, eso ten que ver con que te relaciones con xente e dediques tempo a falar con xente. E a falar con xente moitas veces sin buscar algo concreto. Simplemente polo feito de coñecer a xente, estar en foros, moverse. E despois ser capaz, a comunicación é fundamental porque un emprendedor ao final se convirte nun reclutador. O sea, un reclutador de persoas que tes que convencer de que se veñan contigo a meterte nesa locura na que estás. É dicir, e para eso hai que comunicar moi ben, para eso hai que ser persuasivo, para eso hai que ser inspirador, para eso hai que valer. Eu creo que é algo tamén fundamental. E relacionado con isto, eu creo que a empatía. É dicir, eu creo que un emprendedor ten que ser empático, bueno, por un lado cos seus clientes, é dicir,
ao final, e isto é unha reflexión que sempre fago cando estou en escolas de negocio e demais con proxectos emprendedores, un proxecto, unha empresa que falla resolve problemas de xente ou de empresas. É dicir, ten que haber isto que chaman os yankees un pain. Se non hai un pain, ti non tes un proxecto. O sea, a mí cando alguén me di, no, teño un app que fai no, que fai? Que problema resolve e a que colectivo resolve? Claro. E despois deso me dis como resolve. Pero o importante é, e se o problema é gordo e o colectivo é gordo, entón tes un posible negocio. Se non, es que isto fai el Pino Puente, me da igual. Vale, entón, para poder entender eso, hai que ser empático cos clientes. Hai que poder poñerse na mente desas persoas e entender que o que lle pasa pola cabeza e como ti vas a conseguir que mellore. Porque isto tamén é unha cousa que pasa moito cos emprendedores xoves que vende, sobre todo, de entornos tecnolóxicos, que é que lles costa moito entender por que a outra persoa non ve tan claramente que a súa ferramenta é increíble e de que me va a resolver a vida e de que tiene 50.000 posibilidades e que por que non as exploran todas. Bueno, porque non te metes nos seus zapatos no seu día a día, no que el ten non sei cuántas cosas que facer e a túa última idea para ele o menos importante, o que lle importa é o seu problema. Entón, por eso hai que ter empático, e empático tamén cos traballadores, porque o que decía antes, ao final un reclutador, un inspirador, alguén que necesitas arrancar cos inversores, é dicir, intentar entender un montón de xente que ten roles diferentes pero que influen na túa vida e meterse nos seus zapatos para poder persuadir, para poder influir. Penso mesmo, de feito eu fixen, mira, tevo na universidade unha oportunidade de participar nos premios de entrevista da revista ECA, onde había que entrevistar a un directivo, e eu de feito entrevistei, non sei se o coñeces, igual a startup sí, pero el non, que é Javier Serrano, que pois fundou Mentines, que está no vosso mapa de startups. É un bo amigo, Javier, sí. Sí, pois con ele estou ben fixen a entrevista para a revista ECA, e sei que a verdade que ele me dicía moito o tema da comunicación, que ele necesitaba practicar. Ele, de feito, dicía, sí, ti se tens calquer tipo de un podcast ou unha revista ou unha entrevista ou algo, invítame, porque necesito practicar eso porque é moi importante. Entonces creo que porque moitas veces alguén pensa un emprendedor di, no, que tuve unha idea moi boa, e claro, como a idea era moi boa, xa levou a cabo. Xa, pero igual por ter unha idea moi boa non significa que vayas a ter éxito. Igual tamén necesitas ter esa capacidade de venta, esa capacidade de comunicación, de convencer a xente. Entonces, por eso o da comunicación pareceme moi importante. Entonces, se unha persoa que ela crea que sí que require que ten estas cualidades, pero tamén ten moitas ideas, cales son os pasos para poder, de unha idea, levar a cabo? Cales dirías ti que son os pasos que debería seguir? Polo menos os primeiros pasos. Bueno, eu creo que ao principio emprender só é moi complicado. Parto de aí. É dicir, é moito mellor buscar un equipo emprendedor. máis xente complementaria. Isto sempre se pon o exemplo de que os Beatles non eran 4 guitarristas. Xente complementaria porque, claro, isto é habitual que aparezca un proxecto con 3 informáticos, non? Son os 3 promotores informáticos, que non pasa nada, que os informáticos aparte son moi importantes en tipo de cousas, pero moitas veces non se mezclan perfiles e a riqueza ven da diversidade de ideas. Unha persoa que ten, pois, que fixo ADE e ten unha visión de que tipo de cousas, alguén que ten unha experiencia nun sector xa traballou e agora vende ese sector, e un informático, o mellor é unha combinación mellor. Entón, por un lado, buscar, contalo moito. Eu recomendo, porque alguna vez me preguntaron, e se o contas e che roban a idea? Digo, as ideas... É que o valor das ideas para mí está sobrevalorado. É dicir, unha idea sin implementación non vale absolutamente nada. Hai que saber como levar a cabo. Claro, e no fondo, os grandes... Google non foi o primeiro buscador que houve na historia. Non foi o que se inventaron o buscador. Despois inventaron o mellor buscador. Pero non era que, se me ocurriu unha cousa fantástica, que un buscador, entón gañou ao territorio, o mismo porque era o primeiro. Non é verdade. Google é porque implementou mellor. Facebook non foi a primeira rede social da historia. É dicir, implementou mellor. Entón, de feito, había un home que lle escoitaron unha vez que tiña un método para valorar un proxecto e era, tiña un valor a idea valía de 0 a 10 e despois, e eso se multiplicaba pola eficiencia. E a eficiencia iba de -1000 a 1000. Que viña a decir el? Que unha idea que non está mal, pero moi ben executada, vale moito máis que unha grandísima idea mal executada.
E iso é sempre. Entón, podes contalo, se alguén vai a robarte a idea é porque xa tiña capacidade de facelo e tal, pero non te cortes en contalo. E busca xente afín, que se interese polo que ti fas. Eso é así. Porque emprender solo, para min, é sempre máis jodido que facelo tal. Sobre todo se non tes experiencia. O seguinte é buscar outros emprendedores. Xente que xa o tivera feito. Por eso digo que comunidades como que temos en Startup Galicia tamén estamos abertos a que xente máis xoven veña aos eventos, vaya ao forancho, busque esa mentorización, esa tutoría, esa experiencia que lle vai a dar a alguén que xa pasou por isto. E fale e busque. E bueno, tamén que evalúe cada un se está en monomomento de emprender ou non. Que quero dicir? Por un lado, como te decía antes, para emprender hai que poder, é dicir, que non pase nada se te vai mal, e eso un ten que saber se se está xogando de verdade o resto da súa vida ou non. E eu nunca recomendo xogarse o resto da súa vida unha soa carta, polo menos creo que a taxa de éxito é suficientemente baixa como para non xogar a esa lotería. Pero ademais de eso, debería unha persoa que está nese momento de emprender, que está nese momento de coñecer, ten que ter claro se quere ter experiencias antes de chegar a montar a súa propia compañía. Porque a veces pode ser que digas, mira, ao mellor teño que pasar por 2 ou 3 sitios, ou 2 ou 3 compañías grandes, porque despois eu vou a ver como lle vou a resolver o problema, ou por algunha outra startup para ver como funcionan internamente e como eu vou a montar a miña. Entón, tampouco é necesaria a prisa. É dicir, podo montar a miña carreira profesional pensando que en algún momento vou emprender, pero que durante un tempo son asalariado e vou aprender. E eu creo que facerse ese escenario é fundamental. Por eso creo que emprender non debe ter prisa. É dicir, non debe ser algo que ten que ser agora. Eso podes sair. Cando faz con tempo, cando te chega o emprendemento a ti, cando atopas o pain esa cousa que queres resolver. E ademais eu creo que é algo que entronca moito coa vosa xeración, que é o propósito. É dicir, eu creo que a xente que de verdade se compromete co seu proxecto é porque cree que o seu proxecto é algo máis que unha máquina de dar cartos para el mesmo. É dicir, se de repente ves que está alineado cos teus valores, e cos teus valores pode ser pois porque resolves unha cuestión na que estás moi metido. Pois, por exemplo, coñecín a xente que lle importaba moito a maternidade porque tivera nai e montou algún proxecto para axudar as nais en certos momentos ou certas cuestións que la veía que era un problema moi grave. E se sentía moi realizada porque de alguma maneira había que resolvía un problema que ela se encontrar no seu momento. Bueno, pois, ou pode ser alguén que se meta con cuestións relacionadas co cambio climático porque é algo que lle importa moito. Entón, tamén que busques, se de verdade vai a ser o teu proxecto, busca algo que resone en ti. E que resone en ti non simplemente que te dé cartos. E eu creo que eso axuda moito a que todas esas partes malas que te vas a encontrar, que van a ser moitas, pois teñas máis razóns que a simplemente monetaria para seguir adiante. Sí, eu penso igual. Eu creo que, de feito, se únicamente te vas a mover a facer un proxecto, empezar un proxecto únicamente polos cartos, eu creo que é casi imposible que che vaya ben. Eu creo que, non sei ti que pensas, pero eu creo que está ben que os teus objetivos ou os teus gustos, pois podes ter, por exemplo, a programación, a edición, como hobby que che guste moito, pois editar vídeos, pois podes ter outro traballo e aparte, pois, empezar un blog personal sobre, por exemplo, gústame a economía e edición de vídeos. 2 exemplos. Pois intentar combinar esas 2 cousas e ver como a podes levar adiante, porque son 2 cousas que che gustan e que aparte, pois, eso, vas a ter ganas de dedicarlle tempo e esforzo. Iván, te estás falando de un valor intrínseco que te gusta xusto o traballo que vayas a facer. Sabes que é o problema do emprendedor? Que o emprendedor emprende o que emprenda vai a ter que facer cousas que non lle gustan facer. Sí, eso toca sempre. Por eso o propósito justifica eso. Exactamente. Decir, por eso o propósito justifica esas cousas que te vas a ter que comer que non querías comerte. Porque cando te metes emprendedor e te gusta crear cousas, non te van a gustar os trámites, non te va a gustar emitir facturas, non te va a gustar ir a final de trimestre ali a asesoría co tal para que sabes? Todo ese tipo de cousas que ten que facer un emprendedor porque ao principio, sobre todo, como non tes ninguén máis a quen decirlle isto te toca a ti, te vai a tocar ti todo o que hai que facer. E claro, eso fai que a parte intrínseca de eu disfruto con meu traballo, pois bueno, a veces disfrutes, a veces non. Entón, o propósito, o que a meta
é o que te fai que te comas estas cousas con máis tranquilidade. E iso é un Ai. traballo a contas lle non é tan importante, porque eso, se te gusta editar, me meto un traballo que esté editando 8 horas ao día, vale, pero se tú vas un proxecto ahora, montas un proxecto de edición, non vas a estar editando 8 horas ao día. No, sí, no, sin duda que non, igual que eu ahora que estou, eu poñeme ahora, por poñer exemplo personal, porque é o que máis pois, podo falar. Eu co podcast, non estou todo o día grabando podcast, eu en verdade estou todo o día co teléfono enviando mensaxes, falando ca xente, acordando horarios que hai que facer. E xa non digo se te verán tamén facer, porque sei que a Universidade de Vigo este proxecto xa o tiñan eles, era eso que me decían, nós para montar unha conversa, cando se facía co formato que tiña antes de coller eu, eles decían que a maior parte do tempo o máis dificultoso era os trámites de facer os papeles, trámites administrativos. Tiñan que estar rellenando documentos para conseguir tal e tal e tal. Entón, eso se nota ese propósito moi claro que é posible que leves a idea a cabo, o teu proxecto a cabo. Ti crees que porque moita xente se que quer levar unha idea a cabo, eu noto cando falo cos meus amigos que unha das grandes barreiras para eles, por menos barreira mental, tamén é verdade que nunca chegaron a intentar conseguir eso, pero a barreira do financiamento para toda startup. É difícil conseguir financiamento para ela? Bueno, se estás fora do circuito, é dicir, se nunca estiveches nel, é que non sabes nin por onde empezar. Eso é a realidade. Eso é dicir, que claro, ao final, pois, cando levas un pouco de tempo e tamén tes ese coñecemento e esa empatía cos inversores e empezas a entender como pensa un inversor, porque ao final un inversor é unha persoa con uns intereses concretos e que mira as startups dunha maneira concreta e, de feito, cando coñeces inversores sabes moito mellor estructurar o teu proxecto para que sea invertible ou non. Entón, é difícil cando pasaches unha vez, non? Pero a primeira vez buscar inversores non é sinxelo porque claro, porque non sabes onde están, aínda que agora, por exemplo, en Galicia é moito máis fácil que hai uns anos, agora hai varios fondos que teñen persoas aquí en Galicia, de feito, se alguén lle interesa, eu digo, se alguén interesa e cree, no Furancho se pode chegar e poden preguntar con quen falar e hai xente en Galicia de varios fondos nacionais e internacionais que están pendentes deso e agora é o seu traballo e fan eso. Entón, digamos que é máis fácil que antes. Eso sí, a primeira vez, sobre todo se non te experiencia, que vas a falar con un inversor, o sea, o normal é que casi saias chorando. Porque, claro, porque o que te vai a facer ver un inversor é que as cousas que a él lle parecen fundamentais e que lle parecen fundamentais porque eso é o que fai con a empresa se rentable ou non e que se salga adiante ou non, porque eles teñen moita experiencia, xente que ten cartos non tira os cartos en xeral, pois ti o mellor non sabes nin que é importante, sabes? Pero é que esa experiencia é fundamental. De feito, a mí me preguntan, ti crees que estou na fase de falar con inversores? E digo, canto antes falas con inversores, mellor. Porque esas leccións de humildade son fundamentais, porque te axudan a estructurar a túa compañía de cara ao futuro para que sexa máis atractiva para ele. Pero ainda así, cando alguén empeza un proxecto, se non ten un bagaxe detrás que lle permita de chegar a este entorno que te digo de inversores porque xa coñeces, porque xa eres coñecido de non sei que e tal, o normal é que a primeira financiación sea, como dicen os yanquis, as 3 Fs: Family, Friends and Fools. É dicir, o sea, ao final, se non consigues do teu entorno ou algo así a financiación suficiente para chegar a demostrar algo que pode ser, porque xa un MVP, un proxecto moi pequeniño que digas, mira, isto lle interesa este tipo de xente, porque eu saco isto e me compran estos 3 tíos, pero son 3, pero xa son relevantes. Claro, a hipótese que teño da miña idea, pois que é certa, non? Levarlle eso, demostrarlo con algo. Claro, normalmente se o primeiro pasiño para polo menos ter algo para despois poder entrar en ese circuito non o consigues ti, é complicado. Entón tens que ter padriños, é dicir, padriños non no sentido económico, xa tamén, sino padriños no sentido de xente relevante que xa fixera cousas. Por iso, un business angel que é? Un business angel é unha persoa que en xeral xa pasou por este proceso, que ve un proxecto que lle parece interesante, vai aí e mete cartos e mete coñecemento e que axuda a que outros inversores digan, carai, aquí se meteu fulanito sabe desto, polo tanto me fío desta xente. Pois esa credibilidade, cando a creas de cero, complicado. Complicadísimo. Ou polo final do que vexo, hai que meterse hostes cando queres aprender, hai que meterse hostes para aprender, polo que vexo, non? Sí, claro. Ti podes despois ter un proceso de maduración e que isto vaya pouco a pouco, pero digamos que
todo cando se foi por primeira vez, o normal é que salga mal. Por tanto, hai que facelo. Mire, eu este che pregunto máis unha pregunta a nivel personal, porque eu sei que a veces penso ideas de que ainda son moi novo, moitas non sei nin a levaré a cabo ou igual sí, non se sabe, alguna idea teño pensada, pero bueno, queria che preguntar a nivel de, pues, de como de coñecementos, de habilidades que debe ter alguén, o tema da programación. Ti consideras que é unha habilidade esencial hoxe en día para unha persona que quere empezar casi calquer tipo de negocio? Primeiro, entender o mundo tecnolóxico, sí, é dicir, entender como se programa, como se construe software, entender o ecosistema TIC, sí, é fundamental. Primeiro, casi para ser un profesional. Agora, é dicir, por exemplo, a mí me chega alguén a buscar un traballo e non me sabe utilizar Excel, e xa me parece que vive, sabes? Estou poñendo un exemplo moi concreto, o que, joder, le mandes unha invitación por Meet, por Calendar para facer unha cousa e diga, e isto que? E xa non te digo que emprender, digo, hai unha base tecnolóxica agora que ten que ser acervo propio de un profesional do século XXI. Eso para empezar. Emprender, o sea, programar exactamente, canto máis saibas de programar, máis fácil vai a ser que, ainda que ti non o fagas, crees un proxecto tecnolóxico e entendas a parte tecnolóxica, e iso é fundamental. Agora hai moito de no-code, e eu creo que é unha maneira de acercarse á creación de cousas sin necesidade de tener ese coñecemento tecnolóxico tan forte. Pero te axuda a ver como se construen cousas tecnolóxicas, e eso sí que... É dicir, eu recomendaría a alguén da túa idade facer un curso de programación. Pois bueno, non estaría mal, pero facer un curso de no-code, seguro. Sí, eu, de feito, desde que... teño hecho dos cosas contar, porque desde a chamada que fixéramos por teléfono, a de no-code estou-me informando, porque a verdad que sí conocía, pero vira un pouco por encima, e pareceme super útil, o sea, non para desarrollar, por exemplo, se tes unha idea que levar a cabo, non para desarrollar unha aplicación definitiva da tua idea, pero sí como para facer unha primeira, pues, un produto mínimo viable, pues é super útil, porque creo que calquera persona que non quere aprender a programar en serio, o sea, con escribindo e todo, pues no code é unha boa oportunidade para poder lanzar un prototipo. Segundo que che queria contar, que me fixe moita gracia ademais, porque estaban en chamada e te comentaxen do Google Calendar. Dixécheme ti, que hai xente que, como xa che agora, que lle mandan Google Calendar e non ten nin idea de como utilizalo. Claro, eu estaba na chamada e empecé a rir ao solo porque dixen, é que non tiene nin idea. De feito, eu mandei a ti e a primeira vez que mando... sí, estou totalmente... Pois é unha ferramenta de traballo que agora... É super útil, É que a main o Google Calendar é o que determina prácticamente o que fago no día a día, sabes? E teño máis reunións marcadas polo Google Calendar que sin el. Non, moi útil, porque na universidade, a verdad, que nunca utilicé para nada. Entonces a verdad que desde como dixeches empecé a mirar un pouco. De feito, a primeira convocatoria que mandei na miña vida, que mandei eu, foi a túa hai uns días. O sea que é unha ferramenta moi... Por eso, coñecer todo é calquer ferramenta que eso sí que é fundamental. Empaparte das ferramentas tecnolóxicas que nos permiten, porque as TIC ao final son ferramentas, tecnoloxías de información e a comunicación. Sirven para comunicar persoas, en gran parte. Entón, bueno, pois claro, pois que máis importante que comunicar persoas? Pois entender primeiro como funciona é fundamental. Despois, se queres programar, pois eso xa é un plus. Sí, xa necesitas un pouco máis de traballo. Entonces, que como última pregunta xa para ir finalizando, cales dirías ti que son os principales retos aos que se enfrenta agora o mundo do emprendimento e os emprendedores? Para mí o principal é inspirar a xente xoven, porque isto se alimenta de xente un pouco inconsciente, pero moi valiente, que siga querendo emprender. É dicir, para min, e por eso tamén estamos en Startup Galicia, unha das cousas que eu lle reclamo aos emprendedores con trayectoria de Galicia e que teñen que convertirse en referencias. E mentores. Mentores e referencias sociais. É dicir, non poden ser referencias sociais solo os futbolistas, non poden ser referencias sociais solo os influencers. Ten que ser referencias sociais a xente que emprendeu. É dicir, eu coñezo, por exemplo, o Mr. Jeff, que é un tío de Sigüeiro. Sí. Eloi. Conozo. Un tío de Sigüeiro que galego como nós, que foi á universidade e tal, e montou, e ten un imperio montado. Bueno, pois ese tipo de xente, é dicir, hai máis, en Galicia estou poñendo un exemplo de alguén que se coñece porque ten unha empresa moi coñecida, pero hai moita xente en Galicia
que aparte de que lle está indo moi ben na vida, está facendo cousas que repercuten na súa comunidade, no seu entorno, está creando. E é xente como nós. É dicir, como calquera. Eu teño un amigo, Dani Seijo, por exemplo, que é CEO de Menéame, e que tivo Diario Motor, que o venderon a 3,5 e pouco, e ele iba a un instituto en Santiago cos seus compañeiros, unha persoa normal que estudiou, e depois esa xente ten que visualizarse e ten que coñecela a xuventude para ver que hai un camiño, que é un camiño ademais con moito impacto. E eu creo que eso para mí é un reto fundamental. Para mí é un reto fundamental a inspiración na xente xoven. Sí, eu creo que hai tamén un problema con eso cara... Eso é unha época de información agora, pero é unha época de demasiada información. Eu creo que a nova xeración, se digo por experiencia personal, polo que eu vexo, sí que moitas veces sí que temos visto pois xente que fala sobre emprendimiento, pero igual a información que nos chega a nós, os vídeos, os emprendedores que nos chegan a nós non son tanto eses, senón son máis... Non son cercanos. Non, son xente que igual, pois, non sei, pois ten o seu produto de e-commerce que, sabes, con utiliza tácticas, pois tamén ten moito emprendimiento do trading, que chega sobre todo moito anuncio, digo, porque te bombardean con eso. Sabes, entón non é o mismo, porque eu despois tamén escoito conferencias, por exemplo, a de Mr. Jeff, a nos enseñaron na universidade, é increíble, o sea, como montaron a empresa do principio, me parece que tamén, non sei como contactaban con LinkedIn con outra xente para informarse de cales eran a evolución do seu negocio, é riste e ademais é un exemplo de como de verdad se vive os comenzos de unha empresa. Depois a mí tamén me gustou moito unha de que ten unha charla TED en Galicia que Granxa Mauricio que se chamaba, ela era Marta Álvarez, e contese como ela pois quería montar unha granxa, non sei que lle pasou as vacas, que lle morrían, daban 1000 voltas e ves como ao final, pois esas son de verdade as historias que eu creo que se deberían fomentar e que igual non nos chegan tanto. Nas que te podas identificar porque é alguén cercano a ti, eso é fundamental. Entón creo que, por exemplo, en Galicia necesitamos poñer en valor os emprendedores que lles foi ben. Sí, e además que temos moitos emprendedores que lles foi moi ben en Galicia. Moi ben, moi ben. Sí. Pois eu creo que agora xa levamos máis ou menos o tempo do podcast que eu tiña pensado, e creo que para despedir o podcast antes gustaríame que tamén creo que en Startup Galicia tedes unha forma de poder facerte socio da vosa asociación, podemos, non? Sí, temos un formulario na web, basicamente, e alguén nos escribe e o que buscamos é que esa xente que ten algunha relación co emprendedurismo tecnolóxico ou que lle gusta ou que quere meterse aí e eso é o que buscamos e ahora non me acordo, creo que son 60 euros o ano, somos moi baratos para membresía e basicamente, pois eso, que tampouco é que sexamos unha asociación que dá un montón de servizos asociados solamente, traballamos para todo o ecosistema e moita xente o que é socia simplemente porque quere colaborar, pero evidentemente os outros teñen unha serie de ventaxas nos eventos, nas formacións e en todo o que fagamos. Eventos tedes, como xa dixeches, tedes eventos de networking, non? Por exemplo, como o Nosday, se non me equivoco, non? Sí, o Nosday é un evento con ponencias e demais e que además son a parte de networking. Tamén organizamos algúns eventos destos de quedar para tomar cervexas e falar. Hai algúns bootcamps de programación a que a xente vai a programar e a facer algunha cousa. Bueno, intentamos promover calquera cousa que xunta a comunidade. Que personas poden ir a esos eventos? Por exemplo, unha persona como a min podría ir ali? Perfecto. Vamos, con máis razón. Eso sí que vos invito. Hai na página de Startup Galicia, que irades, hai unha newsletter, unha caixiña para unha newsletter, e aí recibides, aparte temos un calendario na web, pero se queres recibilo, as noticias do ecosistema, do que pasa en Galicia relacionado con emprendemento tecnolóxico e tamén os eventos que vai haber nas próximas 2 semanas. E eu recomendo, cando decías que debería facer un emprendedor que quere empezar, pois ir a este tipo de cousas e coñecer a xente que leva máis tempo. Eso é. Pois ben, eu de verdad creo que quedou un podcast moi interesante, a verdad. Creo que temos unha boa conversa, falamos un pouco sobre todo, sobre a vosa idea, e un pouco sobre o que é emprender. Así que nada, darche pois as gracias por estar, por colaborar comigo no principio deste proxecto. Converseiros, hasta aquí o 6º episodio de Conversas. Vémonos a semana que ven, domingo ás 7:30, onde falaremos con Javier Torres, xornalista da Radio Galega, sobre o Deportivo da Coruña e sobre o Mundial de Qatar. O sea que a semana que ven toca furbito.
Vémonos domingo a 7:30 da semana que ven. Un saudiño.